Con a da la volta da esquina, son moitas as persoas que xa comezaron a mercar os regalos. Cada ano adiantase máis o inicio das compras, así como tamén o impacto económico que sufren os consumidores. As compras do Nadal levan anos adiantándose cada vez máis no calendario. Ante a suba de prezos xeralizada e as aglomeracións nos comercios nos últimos días antes de dar os regalos, moita xente prefiere comezar a mercalos mesmo a finais de outubro. Os netos e fillos acaparan a atención a hora de comprar, Co xoguetes xo e a roupa como principais desexos, hai quen opta tamén por entregar directamente os cartos ou mesmo décimos de lotería. De 15 días ou simples se a comprar para os meus netos. Ou si ou 20, todo depende deles. Porque agora un xa ten das 8 niño xa se pide. A abuela, eh, entón se pide, non xa, a outra non, a outra regalamos e cantan que sei, pero doi dinero. Bueno, tamén... Pero regalo no que compre cada un a seu gusto porque son nietos. Pero, hombre, claro, normal. Es mejor. Es para mí es mejor y más cómodo. Y a los mayores a mis hijos los décimos de lotería. Alguna roupa sí que comprei xa. Eh bueno, sale eh, mejor. Non hai tanta e bullición de, de xente a comprar a hora que compra máis tarde, porque senón entras nun comercio e hai moitísima xente, entón se usa má gobio, entón prefiero comprar a hora relagadamente. Ainda que o común é ver as tendas e os centros comerciais ateigados nos días anteriores ao 25 de decembro, moitos consumidores comenzaron xa a comprar. Non é unha tónica xeral, xa que gran parte deles agarda ata a última hora, lamentando, iso sí, o forte impacto económico que supoñen estos gastos. Eu espero a doble paja. Eu ahora espero a doble paja, pero bueno, como sempre ven ahora tamén este mes, pero contra últimos, entendes? Pois bueno, mira, cando sea, eu e cando sea, din mi abuela, e eh, a abuela está aquí, pois, ao oh, menos navidades notas, notas, nótase, pero bueno, mira, É, sarne con justo non pica, dicían os vellos de antes. Ou non levando ben, xa che dixo que non teño nenos pequenos, e bueno, dentro do que cabe, iso tamén é un, é un alivio, porque ao ter nenos pequenos, sempre andas máis agobiado, igual, empezas a comprar en outubro, iso sí. Pero bueno, eu como non teño nenos pequenos, menos o sueldo, que o sueldo non sube, pero a carteira baixa eh, compras este ano unha cazadora, ou compras o ano pasado unha cazadora, este ano que has comprado a mesma, esa aumentou de precio. Pero eu creo que son en todos, en todos, eh, nos ámbitos, no supermercado, nos comercios, na roupa, no calzado, en todo.